Os remato o campamento de Nadal que organizou a Concellería de Cultura de Boiro para fomentar a conciliación familiar durante as vacacións. Na actividade gratuita que se desenvolveu durante os días de vacacións escolares, participaron un total de 75 nenos e nenas de 3 a 11 anos. Os despedíronse facendo unha visita ao Salón de Plenos do Concello, onde foron recibidos polo alcalde. Durante estas dúas semanas fixeron actividades e xogos relacionados con estas datas, como obradoiros de cociña, bolas de neve, creación dun apalpador articulable, elaboración de adornos e tarxetas de Nadal. Tamén fixeron xogos musicais, deportivos, de mesa e con distintos elementos para fomentar a cooperación e o traballo colectivo. Rematamos neste primeiro bloque informativo, damos paso agora aos deportes.